Iniciamos hoxe esta viaxe na estrada que vai desde a Nacional 550 ata a Rúa de Buscás. Alí, aquelas casas son Pereira, da parroquia de Buscás, non a parroquia de Pereira. E aquí, esta desviación é a que imos coller. Por esta pista de concentración hai unha gran variedade de árbores. Carballos, eucaliptos, máis carballos, piñeiros do país. E aquí un grupo do que parecen ser piñeiros de Oregón. Unha árbore parecida aos abetos. Acabo de xirar á dereita para achegarme ao río Cabrón, que está aí abaixo. Pero non me interesa chegar ao río agora mesmo, senón continuar o máis próximo a él, por esta pista á esquerda. O camiño vai picando cada vez máis cara a arriba e o río está cada vez máis profundo. E aquí mesmo, segundo me teñen dito, nesta curva do camiño, aquí hai unha entrada cara á antiga maquía. Imos ver se é certo. Xa baixei un anaco por un camiño prácticamente impracticable, vaya a redundancia, e aínda non se ve nada. Iso sí, por aí abaixo, o río Cabrón, sonoro, Acabo de chegar a algo que parece unha canle artificial e si, ali vese algo, pero parecen bloques modernos, non o teño moi claro. E a miña dereita o río. Si, efectivamente, é un pequeno edificio feito de bloques. Imos ver. Avanzar por aquí é considerablemente difícil. A ver este ventanuco. Maquinaria antiga. Estou debaixo dun loureiro manso e por aí pasa o río. Esta é a parte da maquía que daba ao río, parece. Ajá! Que forza trae a auga. Miña nai, esta viga enriba da porta mete medo do húmeda que está. E aquí... Uau! Son pedras, aínda se conservan. Vale, isto non é para os que teñan claustrofobia.
Mira, ao saír aquí había outra sala e aquí un acceso. Isto sería un galiñeiro. Nin idea. Aquí xa hai bloques, parede de pedra, e aí arriba isto podía ser un alprende, pero e aí os restos dun hórreo. Pois sí, todo isto está enriba do que sería o tellado e tapa completamente o edificio. Aquí loureiros e o hórreo completamente estragado. Lianas. É bastante difícil de ver se non estás prácticamente nela. Pois vou volver por onde viñen, que parece ser a única forma sinxela, dentro do que cabe, de marchar. Que medo. O río visto dende aquí dentro. Un último vistazo. Mira, aí dentro estiven hai apenas un minuto. Aproveito ao marchar para ver millor este motor. Aquí hai unha cantidade de metal importante. Vale. Chegou a hora de dicir adeus á antiga maquía e batán da familia Graña. Teño que subir por esta canle que está chea de vexetación e enriba e costa arriba. Pero bueno, espero chegar arriba sen problemas. E un último vistazo ao río Cabrón. Que brillante a esta hora da tarde. En fin, un saúdo.